Muy bien, pues damos ya bienvenida al señor don Paulo Simón Carril Vázquez, secretario general de la CIGA, por aceptar la invitación a esta comisión. Y como sabe, ten usted de primero un turno en torno a 30 minutos para hacer a su primera intervención. Muy buen día a todos y a todas. Gracias por la invitación de poder participar en esta comisión. Y acabamos de entregarle el documento que va a ser objeto de la exposición que se faga y a efectos también de facilitar o su seguimiento, si quisieran y tuvieran interés, o en todo caso para su estudio posterior. Bien, la crisis sanitaria convirtióse en una profunda crisis económica y social y nos tenemos claro que a COVID-19 ataca a población en general, pero su impacto discrimina entre las personas ricas y entre las personas pobres y no afecta por igual tampoco ni a todas las clases sociales ni a todas las naciones y pueblos. Nos entendemos necesaria una pequeña análisis antes de hacer la formulación de las propuestas concretas porque fan entendible precisamente a su formulación. A nos parecenos que a pandemia y a su gestión evidencian las eivas, los fracasos y las injusticias del sistema económico neoliberal y capitalista ante a incapacidad de dar solución en esta pandemia a cuestiones vitais, cuestiones sanitarias, no que se predominó a satisfacción de los intereses económicos privados, mesmo mercantilizando a vida humana, y en la que cada vez más sectores de las clases populares se atoparan una más absoluta desprotección, y por lo tanto a priorización de la economía y a vigorosidad de la economía frente a preservación de la salud y del bienestar del conjunto de la población resulta de nuestro punto de vista evidente. De igual manera que puso en evidencia esta crisis y está poniendo en evidencia que a globalización y a deslocalización de los procesos productivos de bens y servicios y así como a dependencia que los Estados tienen de las empresas privadas para acceder a productos esenciales ten puesto en riesgo y ten aumentado la falla de seguridad de toda la población ante la imposibilidad de acceder a estos servicios, a estos productos esenciales de una forma rápida y ágil. Además, a nos parecenos que esta crisis supera y multiplica o que ya era y acelera o que ya era una recesión económica, ahora ya una profunda crisis, donde preocupanos que precisamente o conjunto de las mayorías sociales, a clase trabajadora y en especial a clase trabajadora galega y o conjunto do pobo galego, sexa precisamente una damnificada y precisamente se pretende salir con un nuevo saqueo a los intereses y al bienestar del conjunto de las mayorías sociales. Y además preocupanos que estos procesos de crisis social derivada de la pandemia, de la recesión que ya tenía el sistema económico, también impacta otro factor que o que tenga a ver con los procesos intensificados, entendemos nos, de digitalización y de descarbonización de economía, que aumentan las amenazas económicas, laborales para el conjunto de las mayorías sociales. En cualquier caso, entendemos también, además, que estos procesos que están presentes también en este momento, estos procesos que falamos y referimos a lo que se denomina digitalización y descarbonización, no están pensados en su formulación ni en su forma de ejecución para asumir que vivimos en un mundo con recursos naturales limitados e infinitos y donde precisamente haciendo ser humano deberá de convertirse o deberá de frenar, deberá de paralizar o de ser un constante deterioro y destrucción masiva e irreversible del medio ambiente. Además, de que precisamente estos procesos no están pensados ni para xerar empleo, ni para caminar en la justicia social, ni procurar bienestar. Es evidente que la economía mundial sigue dominada por lo que se llama globalización, por lo que en nuestra formulación es imperialismo puro y duro, donde precisamente relaciones basanse en esa avariciosa carrera por lo aumento de la marcha de beneficio a base de sementar más pobreza y desigualdad. Y además preocupanos que en este fin que justifica los medios para el sistema, que necesita de continua expansión, de abrir nuevos mercados y de precisamente mudanzas importantes en el proceso productivo,
esténse valendo de instrumentos públicos para darlle maior seguridade a ese proceso de concentración do capital, socializando, en todo caso, as pérdidas, pero privatizando os gaños ou o desenrolo ou a tasa de ganancia que pode ter derivado. E preocúpanos, ademais, o contexto que se dá donde os custos económicos e sociais da aínda crise financeira que arranca hai anos e que levou a un rescate bancario, a un endebedamento público do 100% e toda unha sorte de agresivas políticas que xeneraron e xeneran desigualdade económica, precariedade laboral, empobrecimento social e que se manifestaron pois, a través das reformas laborais, das reformas da negociación colectiva, da reforma das pensións, da privatización e recortes en servicios públicos, en sanidade, en ensino, en servicios sociais e que siguen estando na cerna das políticas que hoxe se teñen pensado articular para dar unha resposta á situación actual. Entendemos que imos nun camiño de empeoramento cunhas liñas de reconstrucción que manteñen estas duras políticas e que reproducen outras novas parecidas ás que xa ditaminou a Unión Europea desde o ano 8, 9, 10 e 11 e 12 en relación a que foi a crise financeira e, polo tanto, parécenos que nese sentido, pese aos rimbombantes anuncios e toda esta nova xaculatoria que se utiliza para denominar os procesos que parece que nos colocan en vísperas da construción dun novo sistema ou que nos colocan, en fin, no paraíso de un mundo de xustiza social e de respeto ao medio ambiente, vemos que é un subterfuxo precisamente para seguir xustificando esas políticas neoliberais. E nós non podemos pasar por alto tampouco o contexto de crise institucional e do modelo de Estado centralista, nacido na transición, cada vez máis dependente da Unión Europea, cada vez máis fanáticamente centralista e negador da realidade plurinacional que existe e da que Galiza forma parte fundamental como nación que é e que forma parte do Estado español e que, polo tanto, non nos parece que esta formulación baseada nesa centralización é a forma coa que, ademais, se facilita o proceso de concentración do capital en menos mans e máis lonxe do noso país e en base a unha pobreza maior das clases populares. E neste contexto, o plan e o acordo de fondo de reactivación polo COVID-19 aprobado pola Unión Europea preocúpanos porque é evidente que é un auténtico plan de rescate aos Estados, semellante ao 2008, e que exixe, ou exixe na súa formulación, paquetes de recortes de gasto público ou a imposición de novas reformas que iremos vendo ao longo dos anos e que, precisamente, se xa estaba o Estado español nun Producto Interior Bruto do 100%, a súa débeda respecto do 100% do endebedamento público do Producto Interior Bruto, que estexamos no 120-125% preocúpanos, ademais do impacto negativo que a habilitación destes fondos significan polo recorte en políticas como a PAC ou como o Pacto Verde Europeo de gran importancia para o noso país. En todo caso, nos queremos dicilo tamén, porque fai entendible as nosas propostas, que estamos ante unha nova cara da Unión Europea, unha nova demostración, ademais, do que é que un espazo económico construído e que nas dúas diferentes etapas de evolución, precisamente, é profundamente negador de calquera estruturación que respete a existencia das nacións, pero, sobre todo, é tremendamente mercantilista e existente para aplicar con dureza políticas neoliberais. E, nese sentido, toda a lógica que significa o Banco Central Europeo e as políticas que dita, que marcan a política económica, preocupanos, igual que a reactivación económica e social, parécenos difícil con unha arquitectura donde precisamente non se recuperen as competencias en política monetaria ou que o Banco Central Europeo siga xogando ese papel fundamental. É certo que neste contexto en Galiza xa tiñamos unha crise previa, unha crise social, industrial, demográfica, agravada ante a incesante migración, unha situación para nós de emerxencia nacional e social e que, desde logo, con estes fenómenos activos neste momento, provocan que é certo que a crise non afecta, non esta crise en particular, derivada da pandemia, non afecta por igual a todas as actividades, pero é certo que, con carácter xeral, pode provocar unha devastación no conxunto dos sectores económicos e sociais de Galiza e o sufrimento de danos irreparables
se non hai unha actuación pública eficaz e radicalmente distinta. Nese sentido, todo o que ten a ver co descarbonización, a digitalización ou as consecuencias probables que o Brexit poida ter en sectores importantes da economía galega preocúpanos tremendamente, dai as propostas que facemos. Ademais, a chamada descarbonización, estamos vendo que é un proceso de desmantelamento total, para nada un proceso de transición. O peche das centrales térmicas é o comezo deste proceso, pero a vista están as amenazas noutros moitos sectores industriais, sexa o electrointensivo, automoción, hidrocarburos, biocombustibles, etc., e mesmo sector primario. Comarcas enteiras de Galiza están neste momento camiño da desertización social e industrial sin planos alternativos de ningún tipo de reindustrialización. Despois de moitas décadas de industria de enclave, que non pecha nin completa procesos productivos no país, altamente contaminante, que veu espoliar as nosas materias primas e apenas crear a industria e o emprego necesario para eses procesos, pero sin máis perspectiva. E o futuro, desde logo, de sostibilidade preocupa-nos porque non é certo. Ao final, todo o que ten a ver cos recursos enerxéticos e a reimplantación despois do peche das térmicas ou de toda a reconversión no sector enerxético está valendo para que as empresas eléctricas sustitúan unhas fontes de producción de enerxía por outras, pero, en todo caso, a responsabilidade social do dano causado non o asumen, como tampouco están dispostos a ceder na súa posición de oligopolio no que ten a ver con xerar altos precios da electricidade e impactar de forma irreversible no noso medio ambiente con todo o que significa de crear tamén pobreza enerxética, desindustrialización en favor de outros territorios do Estado. Chama a atención que aqueles que dicían que o peche das térmicas iba a significar que Galiza deixaría de ser excedentaria na producción de enerxía, datos da Rede Eléctrica Española, primeiro semestre do ano 2020, Galiza prodúcese un 5% máis de enerxía que o ano pasado, cando xa o ano pasado as centrales térmicas de Meirama e as Pontes estaban pechadas, e donde pasamos a un 44% de exportación da nosa enerxía e donde o risco de que os eólicos se convirtan de novo nunha inundación do noso rural e do noso territorio, de igual maneira que foron as centrales hidráulicas no seu día, sin que eso repercuta nin na xeración de emprego, nin en que haxa criterios sociais e ambientais, como veremos máis tarde nas propostas que facemos para telos presentes, nin que se reduza o prezo da enerxía. Hai que ter en conta, ademais, que esa previsión de que o 48% do territorio galego este cheo de parques eólicos significa unha auténtica amenaza, unha terrible amenaza. Por lo tanto, se a isto lle sumamos os procesos de digitalización que nos vemos que aquí se están producindo, ademais, no que ten a ver con procesos en marcha, como é toda a sustitución de man de obra, e vexamos no Emporio Zara, no comercio de alimentación, vexamos nos anuncios de despedimentos sin fin e de erres que se producen neste proceso de concentración bancaria, que ademais produce destrucción de emprego, impide o acceso ao crédito, pero ainda por riba dificulta o acceso de moita poboación ás entidades financieras porque pechan sucursais nos núcleos de poboación en un país como o noso, precisamente con todo o que significa dunha poboación maior e con todo o que iso implica. En todo caso, nos temos moi claro que a política suicida de desenvolvemento económico e que ademais ten un pilar fundamental actualmente na Lei de Fomento Empresarial, significa precisamente afondar nesta histórica xeración de graves desequilibrios territoriais, sociais e ambientais, e que, ademais, pretende que o futuro de Galiza se fíe a un deixar que a destrución dos nosos sectores productivos industriais estratégicos vaya producíndose, e, en todo caso, facer chamados a facer de Galiza un gran camiño de Santiago, a pensar que o turismo pode ser precisamente alternativa ao sector servizos sin que precisamente, como se ten demostrado, sexa o camiño da alternativa única que se pode afiar o futuro do noso país e precisamente tampouco a entender que o desenrolo do rural poida estar baseado en facer de Galiza un gran eucalital donde precisamente eso impacta de forma importante no territorio e no conxunto do país. Hai que ter en conta, ademais, que é certo que un dato evidente de toda esta situación é como a emigración sigue estando presente de forma incesante. Hai que ter en conta datos oficiais que na última década, do ano 9 a 2019, 326.824 galegos e galegas emigran do país
e, curiosamente, producense donde 213.000 van a outros territorios do Estado e donde 113.000 van a Europa. Por lo tanto, habrá que reflexionar realmente nas políticas públicas que eviten que a mellor xeración, a xeración máis preparada do noso país, este emigrando. As nosas propostas pretenden poñer en conta os importantes vantaxes e os grandes incumbentes que temos no país, pero, sobre todo, pretenden asentarse no seguinte. En primeiro lugar, a recuperación económica non será tal si entendemos que a recuperación económica é só a recuperación en términos macroeconómicos. En segundo lugar, e tan importante, tamén queremos desmontar o mito falso de que temos incapacidade como povo galego para afrontar esta situación si non é con políticas de máis dependencia ao que nos diten desde Madrid e, a súa vez, desde a Unión Europea. Nos entendemos que recuperar o autogoverno, levar adiante un sistemático completo paquete de políticas públicas que concentre todos os recursos no poder público é o que permitirá precisamente un desenvolvemento económico, social, e entendemos que calquera medida para facerse realidade exixe para superar a crise a creación de emprego, pero sobre a base de que este Parlamento, que o Parlamento galego, poida avanzar na toma de decisións con plenas competencias en todas as materias que afectan precisamente ao desenvolvemento do noso país, en todos os ámbitos laboral, fiscal, financiero, industrial, gandeiro, pesqueiro, etc., e que, de alguna forma, poidan provocar que ese aproveitamento dos nosos recursos estexan ao servicio, precisamente, de facelo de forma sostíbel, equilibrada co territorio, donde a rendabilidade social e non privada sexa o que motiva esas políticas públicas e consolidando o respeto aos dereitos laborais e a mellora das condicións de traballo. Nos temos denominado unha saída galega xusta, donde, ademais, e xa paso a detallar as medidas máis importantes, as características, como dicíamos, desta crise que está en pleno proceso de transición, de descarbonización, de digitalización, fai máis necesario que nunca o papel dos poderes públicos e un papel central nese sentido, na dinamización económica. A inseguridade e o perigo de cadeas globais de produción, xa sinalábamos anteriormente, é, en moitos sectores do noso país, algo posible si pechamos ciclos productivos, si aumentamos o valor engadido en sectores básicos da nosa economía, como é o leite, o papel, o granito, o móvel, a pesca, o marisqueo, o téxtil, a conserva, enerxías renovables, silvicultura, automóvil, naval, etc. Así como fomentar a promoción exterior de produtos galegos priorizando sectores e mercados. O sector agrario e o sector pesqueiro cumpren unha función social en Galiza, como se demostrou nesta crise, e, polo tanto, a nos parecenos que hai que superar o papel mercantilista que se impoñen na lógica da produción agraria ou pesqueira, que impoñen os tratados internacionais, que impoñen as políticas da Unión Europea. Garantir un desenvolvimento sostíbel, seguridade alimentar e o principio de que no povo galego temos dereito a definir a nosa propia política agraria, pesqueira e alimentaria. Nos, nas propostas que teñen ustedes no documento, se articulan en base a seis ámbitos, unhas de carácter transversal, donde, en catro subapartados, entendemos a intervención pública e o sistema financiero con medidas concretas, desde a creación dun Instituto de Empresa Pública Galega, a que desde aquí se articulen mecanismos para nacionalizar empresas ou crear novas en sectores hoxe claves para a supervivencia do país, no que a participación da Xunta deixe de ser anecdótica en moitas empresas e asuma precisamente a promoción de novos proxectos industriais vitais para o país en sectores estratégicos e xogue un papel precisamente activo na xestión, paralizar calquera política privatizadora e retorno ao sector público, aprobar a nacionalización e intervención pública de empresas como Alcoa, San Cibrao, Alu Ibérica, que son importantes tendo en conta o carácter estratégico do sector do aluminio en Galiza, a creación dunha banca pública galega, que precisamente é unha necesidade para que flúa o crédito, para que haxa unha entidade financiera que de carácter público e comercial que actúe tamén como axencia financiera. É necesario reformular o marco de relacións nun concerto económico entre Galiza e o conxunto do Estado a efectos de financiamento autonómico. Parécenos, ademais, que outras medidas, como antes sinalaba, oficinas bancarias en todos os concellos e, sobre todo, parécenos que hai que penalizar ou hai que provocar que nos fondos públicos que se cheguen a empresas no seu proceso de producción
se incrementa de 10 anos o período durante as que as empresas deben manter as condicións de traballo e desemprego e devolverlas se antes de 10 anos calquera axuda pública non é executada nese sentido e, en todo caso, entendemos unha das medidas necesarias para fazer frente ao peche e ao deslocalización de empresas que se teñen beneficiado de subvencións públicas. Unha segunda referida a fiscalidade progresiva e xusta, parécenos, e está aí detallada, propostas concretas en relación á fiscalidade progresiva e xusta, estabilidade e aumento da inversión en I+D+I, parécenos tamén neste sentido a dotación plurianual, garantía orzamentaria e a colaboración entre as universidades unha axenda propia de investigación ou a dignificación da actividade e as condicións laborais dos investigadores e investigadoras, como tamén o recoñecemento do interés público que emite a Consellería de Sanidade ou Sergas de forma obrigatoria cando otorga licencias que van ser exportadas por terceiros, evite que as empresas impoñan os precios do mercado. Hai unha cuarta proposta, hai unha cuarta subapartado en relación á defensa dos servicios públicos, xa oportuna e abondosa e lucidamente exposto nestes días polo secretario nacional da CIGANSINO, simplemente engadir aquí a necesidade de eliminar na lei de orzamentos a tasa de reposición, pero tamén necesario unha xestión pública directa da sanidade, acabar coas privatizacións e recuperar o privatizado, incrementar a dotación orzamentaria para aumentar o número de profesionais e mellorar as condicións laborais e salariais, como o número de camas hospitalarias, tecnolóxicas e innovadoras en saúde, aprobar un orzamento propio da atención primaria, así como a creación da xerencia de primaria, para que este nivel de asistencia poda desenvolver os seus objetivos sin estar supeditado a intereses hospitalarios. Parécenos que o fomento da investigación pública e a posta en valor da explotación dos resultados acadados, a eliminación do copago farmacéutico, o control público da produción de produtos farmacéuticos de todo tipo de bens de uso sanitario, pero tamén parécenos que é fundamental que neste momento, ante a grave situación, por parte do Goberno, se asuma a necesidade de que todo o traballo que se están facendo en diferentes comisións articuladas da Consellería de Sanidade se lle dé salida, se publiquen as conclusións dos grupos de traballo constituídos por profesionais da sanidade pública e que o Sergas dé a cumplimento as súas propostas da mellora da atención primaria, o incremento da cantidade dedicada a atención primaria nos orzamentos, a modificación do decreto que regula as áreas sanitarias dos distritos sanitarios para crear unha verdadeira estrutura de xestión da atención primaria, a negociación dun verdadeiro plan de ordenación de recursos humanos que responda ás necesidades actuais e futuras de todas as categorías de atención primaria, creación de novas plazas nos centros de saúde e, en definitiva, que se escoite aos profesionais de atención primaria. Hai un segundo gran apartado que nos denominamos Transición Enerxética Galega e Xusta. Recentemente, a CIGA, presentamos toda unha serie de alegacións ante o inicio da tramitación do proxecto de lei de Cambio Climático e Transición Enerxética e aquí esbozamos, ampliamos con 10 propostas que precisamente susténtanse en xa propostas feitas neste Parlamento a través de varias iniciativas legislativas populares que xa damos por reproducidas, pero tamén ante a necesidade de crear unha empresa pública galega de electricidade que xestione centrais hidroeléctricas de concesión que van vencendo ou que controle a participación accionarial que ten a Xunta en empresas enerxéticas. Entendemos que é necesaria unha estrategia de transición xusta e, polo tanto, toda unha serie de medidas desde a suscripción inmediata dos convenios de transición xusta para as Pontes e Cerceda, unha solución inmediata con un paquete de solucións que dé continuidade do emprego nestas comarcas, especialmente na industria auxiliar, ou impulso de tecnologías de almacenamento de enerxía, precisamente hidróxeno verde, baterías, etc. E, sobre todo, parécenos tamén moi importante o que sinalamos sobre que as novas instalacións de producción de enerxía deben de aterse precisamente ao Decreto 242/2007 e a toda unha serie de criterios ambientais, sociais, proxectos de desenvolvemento económico ou plans industriais que se asocien a esas concesións de enerxía. Estes días saiu a sentencia no Tribunal Superior de Justicia de Galiza en relación co pleito de Ferroatlántica, onde confirma a necesidade de que os aproveitamentos enerxéticos, neste caso hidráulicos, estén ligados ao desenrolo industrial e deixemos de ser expoliados para que a creación de emprego e industria teña lugar noutros territorios, máis aínda cando se pretende implantar en Galiza e ser o lugar do Estado onde se duplica a capacidade de producción de enerxía a través de eólicos.
falamos da participación pública nestes proxectos e falamos, sobre todo e ante todo, de que a implantación de parques eólicos, además dos criterios ambientais e sociais que guíen a súa implantación, teñan en conta e preservan o dereito das comunidades de propietarios particulares, comunidades de montes, non só na instalación dos parques, sino tamén todo o tendido eléctrico de medidas de alta tensión. Nestas propostas tamén incluímos unha proposta no que ten a ver co sector da automoción para unha transición xusta no sector da automoción, a necesidade tamén da aprobación do Estatuto Electrointensivo, a transición tamén no sector de carburantes e biocarburantes, outra xestión dos residuos e a promoción da mobilidade de persoas e mercadorías sin emisións, tanto no que ten que ver na mellora na rede ferroviaria, no que ten a ver coa mellora no que é o sistema aeroportuario galego, fomentando a cooperación e eliminando e erradicando calquera competitividade que se produce, que precisamente o que fai é evitar a capacidade e o potencial do sistema aeroportuario galego e, sobre todo, reformular o ente público Portos de Galiza cun potenciamento conxunto no que ten a ver co sistema portuario. Galiza non pode estar a 200 millas do corredor marítimo máis importante do mundo, sobre todo a raíz da apertura do canal de Panamá, e onde precisamente só coñezamos o corredor marítimo, non para aproveitarnos e estar oportunamente ligados para poder dar saída ou ser porto estratégico, sino para cando coñecemos por un prestige ou cando coñecemos por un marexeo. Por iso, tamén falamos de incluir Galiza na rede básica do corredor atlántico ferroviario, a Coruña, Vigo, Ourense, León, pero tamén resolver a conexión a Coruña, Xixón, Bilbao, ou incorporar a conexión ferroviaria Vigo-Porto na rede básica do corredor atlántico, ou incorporar o Porto de Vigo como porto nodal que forme parte da rede básica. Outro paquete de medidas de inversión pública na construcción e infraestructuras e un desenrolo no que ten a ver ca minería sustentable e a recuperación de espazos naturais. Sectores productivos e agrarios, tanto no que ten a ver co agrario vinculado precisamente ao marco legislativo que garanta prezos xustos e necesario nesa función que dicía antes, función social que cumpre o sector agrario, no que ten a ver con sector pesqueiro e industria conserveira, tamén desenvolvemos toda unha serie de medidas que, por cuestión de brevidade e por ir acabando, están aí expresadas, igual que todo o que ten a ver co sector forestal e os principios rectores que debe haber no sector forestal e que, ademais, tamén xa foron obxecto dunha iniciativa legislativa popular que nos fomos parte dela e que xa é coñecida tamén. Por outro lado, no sector naval, tanto para a ría de Ferrol como para a ría de Vigo, propostas concretas precisamente en unha solución atendendo as dúas realidades das dúas rías. E, en concreto, no día de onte, como se sabe, supoño que por vostedes, 1047 despedidos se eleva xa na industria auxiliar sin solución na ría de Ferrol. Cuarto apartado, é todo un enumerado de propostas de teñen a ver coa necesidade da creación de emprego digno, dereitos laborais e sociais, derogación das reformas laborais e demais, e todo un paquete referido a dereitos sociais e a dereitos que teñen a ver coa protección dos dereitos sociais, e tamén unha solución ante a problemática que para nós significa, como decíamos antes, todo relativo ao teletraballo. Un quinto apartado ten a ver coa conciliación con dereitos ante as necesidades de cuidados xerados pola pandemia. É evidente que o goberno galego non adoptaron as disposicións, entendémonos, que garantice a protección de persoas que se fan cargos dos cuidados. Tampouco houve solución en casos especiais, como é cada vez máis numerosas familias monoparentais, especialmente feminizadas na súa maior parte, e desprotexidas e sin alternativas para o cuidado. E, ao mesmo tempo, facemos aquí unha serie de propostas, desde a reducción de xornada sin reducción de salario de 30 horas semanais, ao establecimento de xornadas intensivas, licencia remunerada para quen non poida asistir ao traballo por razóns urxentes derivadas do cuidado de crianzas, establecimento dunha prestación especial da Seguridade Social e con diferentes alternativas, quer no ámbito rural, quer no ámbito urbano, e que van no sentido do bono cuidado e de recondicionamento de institucións ou creación de novas instalacións e servizos. E, por último, unha proposta aquí, sexta, desta conxunto de medidas, que é a necesidade dun sistema público galego de servicios de atención ás persoas. A crise sanitaria evidencia, como dicíamos, de como se mercantilizou, como se quixo facer un festín por parte do capital na xestión da nosa saúde, e, nese sentido, a necesidade
de políticas públicas e o fracaso das privadas é evidente e os servizos públicos como garantía para unha atención digna ás persoas. Os casos escandalosos ante a ausencia dunha política pública e ter deixado que o privado copara e que sexa ridícula o número de plazas públicas en residencias de terceira idade, ou o feito de todo ao nivel de desconsideración que nos recursos e servizos sociais existen de atención ás persoas, presentada como unha actividade residual socialmente pouco valorada e que en condicións de traballo precarias pase a ser considerado como un servicio esencial para o conxunto da cidadanía e donde entendemos precisamente que crear un sistema público galego de servizos de atención ás persoas que integre nunha rede única centros de asistencia a residencias de terceira idade, centros de día, centros de atención á diversidade e, sobre todo, servicio de axuda ao fogar, para que, precisamente, no servicio de axuda ao fogar, hoxe presente e nin innecesario no conxunto do país, non pode seguir sendo unha competencia municipal, donde, ademais de que se afonda na desconsideración e, polo tanto, na precariedade, tamén a precaria a calidade asistencial e o negocio que se produce leva a situacións, como digo, de precaria atención ao conxunto dunha poboación galega moi envellecida e moi dispersa no territorio, con pensións máis baixas do Estado e especialmente no caso das mulleres, cunha gran problemática de acceso cando existen copagamentos como existen en moitas ocasións e, polo tanto, a necesidade da negociación dunhas condicións dignas. En todo caso, como destas e outras moitas propostas, habrá ocasión nesta legislatura de que tamén as traiamos ao Parlamento nas diferentes modalidades que a CIGA temos formulado, únicamente insistir nesta última, precisamente porque en vísperas do 25 de novembro, desde a CIGA, temos formulado precisamente unha campaña na que quen descoida a quen coida entendemos unha expresión da violencia de xénero, precisamente nas mulleres, porque ao final estamos falando de profesións feminizadas, absolutamente feminizadas, e que, polo tanto, entendemos necesario unha regulación. Aquí deixo esta intervención, 31 minutos, axústeme por pelos ao tempo. Moitas grazas. Moitas grazas. Pasamos agora á rolda de intervención.